máis de 700 ovos, 100 kilos de patacas, cebola, touciño, chourizo, pementos, aceite e sal. Esa é a receita seguida por Juan Teijeira para preparar esta tortilla de 150 kilos en celeiro de Mariñaos, en Barreiros. E tan grande era que foi necesario un tractor para darlle a volta. Pero que hai que facer para que a tortilla teña bo sabor? O material seña bon é ter suerte. Non hai máis trucos. Ter un pouco de saber un pouco como vai a cousa. Unha cita gastronómica que cumple 23 anos naceu coa intención de recuperar unha festa familiar celebrada na contorna da Capela de San Estevo. Esta era unha romería pequena de familias, que cada familia viña para aquí cas súas tortillas para comer, o típico de sempre, unhas tortillas, unhos filetes e tal, era o que traían un mantel no suelo, o que se facía, ahora xa son merendas máis grandes, traxe de todo. E tan grandes como a tortilla que degustaron os veciños e visitantes. Me encanta, llevamos, creo que este es el cuarto año que venimos aquí a la fiesta da tortilla. Nos encanta, la verdad es que ya vamos con el pañolito de celeiro. Como lo ha hecho mi hermano, pues me parece fenomenal. No puedo decir otra cosa, ¿no? Está riquísima, excelente. Mejor que el año pasado, ainda. Es la primera vez y ojalá no sea la última. Centos de personas achegáronse a Taparroquia Barreirega para disfrutar de una cita ya asentada en la localidad, e donde había tortillas para todos los gustos. Y mientras se les aprobaban, el jurado decidía. Hai moitísima creatividade, non? Entre todas e todos. Despois o xurado sempre ten discusións. É moi creativa, pero o mellor non sabe tan ben. Pero bueno, hai premios a máis creativa, a de mellor sabor, a máis grande ou a máis original. O seña que hai toda a gama de posibilidades de levarse un premio. Entre os cinco que éramos, foi moi clara, sí. Sí, estábamos todos xa. Por exemplo, na demanda do sabor, cando preguntei, a ver, que preguntei? Todos tiñamos a número 11, que, pois, sea, por algo, eh? Preto da hora da cena era quenda dos veciños. Eles tamén tiveron que amosar a súa habilidade nos fogóns, facendo este prato tan tradicional. Seis parellas competiron por dous premios, a tortilla feita máis rápido e a mellor. Mais cale o truco para facer unha boa tortilla? Hai que ter algo máis paciencia, pero bueno, non sei. A verdad, algo de mau. Moitos anos ao lado de miña mai facendo tortillas. Miña mai é a que estaba... A que dicen que a Messi das tortillas, pois eso. Mirar pa como as fai miña mai, nada máis. O final daba igual a tortilla, porque todas estaban... Está moi rica, a mí me gusta. Porque quen se pode resistir a unha boa tortilla de patacas?